Ola, queridos amigos, ola, queridas amigas, benvidos e benvidas de novo a miña canle. Chámame Rafael Fernández Louro e son profesor de idiomas. Que tal? Como estades? Neste vídeo traio a primeira parte con textos curtos sobre algunhas festas e romarías en Galicia para practicar a lingua galega. Agardo que vos guste. Imos aló. Romaría de San Andrés de Teixido. Durante as vacacións fun a San Andrés de Teixido, unha romaría moi coñecida en Galicia. A lenda di que non vai de vivo, vai de morto, así que todos deben visitar o santuario. O camiño ata alí é fermoso, con montañas, vistas ao mar e moita natureza. Chegamos ao santuario, vimos as velas, probamos as ervas e compramos sanandreciños, pequenas figuras de pan pintado. A xente cantaba e bailaba ao son das gaitas. Pola tarde comemos polvo e pan galego dunha carpa chea de veciños e turistas. Foi unha experiencia cultural, relixiosa e festiva ao mesmo tempo. Festas do Apóstolo en Santiago. Unhas vacacións especiais foron as que pasei en Santiago durante as festas do Apóstolo. Na Praza do Obradoiro houve un espectáculo de fogos artificiais impresionante. A cidade estaba chea de música, con concertos na rúa e gaiteiros en cada esquina. Tamén asistín a unha misa solemne na catedral, onde se moveu o botafumeiro. Pola noite, fun cos amigos de tapas, probamos empanada, queixo de tetilla e viño albariño. As rúas estaban cheas de xente alegre, tanto peregrinos como turistas. As festas do Apóstolo mesturan tradición relixiosa e ambiente festivo, convertendo Santiago nun destino perfecto para as vacacións. Festa do Marisco no Grove. No outono viaxei ao Grove para a Festa do Marisco. Había carpas enormes cheas de xente que quería probar produtos frescos do mar. Eu comín mexillóns, nécoras, ameixas e, por suposto, polvo a feira. Todo acompañado con viño da zona. A música tamén era importante. Soaban gaitas, pandeiretas e grupos folclóricos. Pola tarde visitei o porto, onde os mariñeiros traballaban nas súas bateas. O Grove estaba decorado e habían postos con artesanía local. Foi unha experiencia gastronómica e cultural inesquecível. Galicia é un lugar perfecto para gozar da boa comida e das festas populares durante as vacacións. O Entroido en Verín. Durante as vacacións de inverno fun a Verín para vivir o Entroido. A vila estaba chea de cores, disfraces e moita música. Os cigarróns, personaxes típicos, corrían polas rúas con traxes brillantes e chocas que facían ruído. A xente bailaba, cantaba e compartía comida. Probamos filloas e orellas, doces tradicionais desta época. Tamén comín lacón con grelos, un prato moi típico do Entroido. Todo o pobo participaba da festa, desde nenos ata maiores. Foi unha experiencia alegre e diferente, onde aprendín que o Entroido galego é unha das celebracións máis importantes e divertidas do ano. A Romaría da Barca en Muxía. Nas vacacións de setembro visitei Muxía para participar na Romaría da Barca. O santuario está situado preto do mar, nun lugar máxico. A tradición di que a Virxen chegou nunha barca de pedra e aínda se conservan esas pedras sagradas. Había misa, procesións e tamén música con gaitas e tambores. Despois da parte relixiosa, a festa continuou nas rúas cheas de postos de comida. Proveinos todos, polvo, empanada, pan de millo. A noite había orquestras e moita xente bailando. A Romaría da Barca mestura relixión, tradición e festa popular e converte Muxía nun destino perfecto para unhas vacacións culturais. A Festa da Dorna en Ribeira. No verán, durante as vacacións, fun a Festa da Dorna en Ribeira. É unha celebración mariñeira moi divertida e orixinal.
Os veciños organizan regatas con embarcacións decoradas de maneira cómica e creativa. Tamén hai xogos populares na praia e concursos de disfraces. A música nunca falta, soan gaitas, charangas e tamén grupos modernos. Pola tarde, comemos peixe fresco e mexillóns, acompañados de viño branco da terra. Pola noite, a festa continúa con concertos e fogos artificiais. A festa da Dorna é un exemplo de como en Galicia as tradicións mestúranse co humor e a alegría do verán. O San Xoán na Coruña. Unha das miñas vacacións máis especiais foi celebrar o San Xoán na Coruña. A noite do 23 de xuño, as praias enchéronse de xente. Fixéronse grandes fogueiras na area e todos saltaban por riba delas para afastar as malas enerxías. Tamén había sardiñadas, onde as familias e amigos asaban sardiñas e compartían a cea xuntos. O cheiro a lume e a mar encheu toda a cidade. Ás 12 da noite lanzáronse fogos artificiais sobre o mar. Algúns fixeron rituais con erva de San Xoán, como o fiuncho ou a erva de San Lourenzo. Foi unha experiencia máxica, onde tradición, lume e amizade xúntanse nunha das festas máis importantes do verán galego. A Feira Franca de Pontevedra. En setembro pasei uns días en Pontevedra e puiden vivir a Feira Franca. Toda a cidade transformouse para parecer unha vila medieval. A xente ía vestida con traxes de época, cabaleiros, damas, campesiños e comerciantes. Nas rúas había postos de artesanía, espectáculos de música e danza tradicional. Probamos viño servido en cuncas de barro e comemos carne asada en pratos de madeira. Tamén asistimos a representacións teatrais e torneos medievais. O ambiente era festivo e familiar, con moita participación. A Feira Franca é unha viaxe no tempo e un xeito divertido de coñecer a historia e a cultura de Galicia. A Rapa das Bestas en Sabucedo. En xullo fun a Sabucedo, en Pontevedra, para ver a Rapa das Bestas. É unha tradición moi antiga, onde os veciños xuntan cabalos salvaxes que viven no monte. Levan os animais ata o curro e alí os aloitadores córtanlle as crinas e márcanos. O ambiente é espectacular, música tradicional, moita xente e feiras con produtos locais. Despois da rapa comemos polvo a feira e empanada. Pola noite hubo baile con orquestra e fogos artificiais. A Rapa das Bestas é unha festa que mestura natureza, tradición e comunidade. Foi unha experiencia única que nunca esquecerei. A Festa da Auga en Vilagarcía de Arousa. Un verán visitei Vilagarcía de Arousa e coincidín coa Festa da Auga. Pola mañá houbo procesión relixiosa en honra a San Roque. Despois, a xente pediu auga e comezou unha batalla divertida. Veciños e bombeiros mollaban a todos con mangueiras, cubos e pistolas de auga. As rúas enchéronse de risas e música. Non importaba ser turista ou local, todos participaban. Pola tarde descansamos tomando marisco nun restaurante preto do porto. A Festa da Auga é diferente, alegre e refrescante, perfecta para o verán en Galicia. É unha tradición que mostra a hospitalidade e a diversión galega. A Festa da Pataca en Coristanco. En setembro fun a Coristanco, na Costa da Morte, para coñecer a Festa da Pataca. Toda a vila estaba decorada con produtos da terra. Nos postos había patacas de todas as formas e pratos típicos. Tortilla, cachelos con polvo, patacas recheas. Era unha verdadeira festa gastronómica. Ademais, organizáronse en concursos de cociña e actividades culturais para nenos. O ambiente era familiar e acolledor, con música tradicional e danzas galegas. Foi sorprendente descubrir como un produto tan sinxelo pode converterse no protagonista dunha celebración tan alegre.
As festas gastronómicas son unha parte importante das vacacións en Galicia. A festa do queixo en Arzúa. Durante unha fin de semana de marzo, visitei Arzúa para a súa famosa festa do queixo. O produto estrela era o queixo de Arzúa Ulloa, cremoso e suave, que se podía probar en moitos postos. Tamén había obradoiros de cociña, exposicións e concertos de música galega e moderna. O máis divertido foi ver como familias enteiras xuntábanse para comer e celebrar a festa. Pola tarde asistín a unha actuación de grupos de pandeireteiras e gaiteiros. A festa do queixo é unha mestura de gastronomía e cultura e converteuse nunha das maiores experiencias das miñas vacacións en Galicia. O magosto en Ourense. No outono fun a Ourense e participei nun magosto, unha tradición galega que celebra a chegada desta estación. Reunímonos nunha carballeira con amigos e veciños. Asamos castañas en lume aberto e tamén comemos chourizos á grella. A xente cantaba, bailaba muñeiras e xogaba a carreiras tradicionais. Algúns trouxeron viño novo da Ribeira Sacra. O ambiente era moi alegre e familiar. O magosto é unha tradición moi antiga que celebra o outono e a colleita das castañas. Non é só unha festa gastronómica, senón tamén un encontro de amizade e comunidade. Foi maravilloso ver como unha tradición tan sinxela pode encher de felicidade as vacacións de outono en Galicia. A Romaría da Franqueira. Na provincia de Pontevedra celébrase a Romaría da Franqueira, unha das máis importantes de Galicia. A xente sobe en procesión ata o santuario, situado no monte. Moitos van a cabalo ou levan traxes tradicionais. Durante a misa hai música de gaitas e danzas típicas. Despois, celébrase un xantar campestre. Familias e amigos comparten empanadas, queixo, viño e doces. Pola tarde, organízanse xogos populares e actuacións musicais. O ambiente é festivo, relixioso e comunitario. A Franqueira é un bo exemplo de como as romarías galegas mesturan fe, tradición e convivencia alegre. A Festa da Historia en Ribadavia. En Ribadavia celébrase cada ano a Festa da Historia. É unha recreación medieval onde todo o pobo participa vestido con roupas da época. Polas rúas hai artesáns, músicos e actores que representan escenas antigas. Os visitantes cambian euros por maravedís, a moeda medieval, para mercar comida e lembranzas. Eu provei viño do Ribeiro, en cuncas de barro, e un anaco de empanada de carne. Tamén vi un torneo de cabaleiros e bailes populares. Foi como facer unha viaxe no tempo. A Festa da Historia é cultura, diversión e historia viva, perfecta para unhas vacacións diferentes. A Festa do Albariño en Cambados. En agosto fun a Cambados, capital do viño albariño. A súa festa é coñecida en toda Galicia. Durante varios días hai catas de viños nas prazas, acompañadas de música tradicional e moderna. Os adegueiros ofrecen viño branco, fresco e aromático, mentres os visitantes proban marisco, ameixas, berberechos, zamburiñas. Pola noite celébranse concertos e fogos artificiais sobre a ría. Tamén hai concursos de carrozas e actividades culturais. Cambados énchese de turistas e locais que gozan da gastronomía e do bo ambiente. A Festa do Albariño combina tradición vitivinícola e espírito festivo, sendo unha das máis famosas de Galicia. Ben, estes foron os textos da primeira parte. Agora podedelos ler de novo unha e outra vez para practicar a pronuncia. Tamén podedes buscar máis información sobre estas ou outras festas e romarías. Isto foi todo. Non os perdades o seguinte vídeo con máis textos sobre as festas e as romarías en Galicia. Cuidadeos moito. Adeus!